Manuel. Sí. Pásame o guión. Mira, aquí ten. A ver. Es que está interesante. Sí. A mí me gustaría que antes de empezar que a xente, eu teño aquí unha pregunta, non sei se vostede sabe. Mira, os que fan Mira, di, no, que estaba lendo. Se eu estaba pensando que os que fan as estradas, os enxeñeiros que fan as estradas, sí, cando fan unha curva, que terán que facer? De curvatura constante ou curvatura variable? Non entendo nin pajolera idea. Pois, de que estás falando? Bueno, que a xente o pense. Que a xente pense que cando fan unha estrada... Home, que a xente pense interesante. Se o radio de curvatura ten que ser sempre igual, constante, ou ter que ir cambiando. Como se traza mellor a curva? Pois nin idea, aí píllasme, eh? Iso, Bueno. iso que na miña familia o tema curvas estudábase bastante, Sí. non? Incluso as espaciotemporais. Aí sí podría falar, pero... Quen ven hoxe? E que estaba esperando, porque aquí no guión... Sí, bueno, Elena Vázquez Abal. Elena Vázquez Abal? Sí. Non fastidies. Sí. Ui, podo presentala eu. Bueno, é unha novidade, pero ten boa relación logo con ela. Bueno, teño unha relación fenomenal. Sí. Somos mulleres as dúas. Está moi ben traída hoxe Elena Vázquez Abal ao programa, porque a semana que vén é o Día da Muller Traballadora, non sei se o sabes. Sei no. Pois deixo, nada, déixolle os mandos. Todos son todos de vostede. Señoras e señores, efervescentes todos e todas. Con todos vostedes, a señora das curvas. As curvas máis sexys da historia da ciencia. Pasen e toquen. Comproben as mellores curvas matemáticas que existen no mundo e no universo. Algunha xente mal pensada xa pensaba que estaba tomando un rumbo moito máis comercial o programa, pero non. Elena Vázquez Abal, moi boas tardes. Boas tardes. Moitas grazas por vir ata os nosos estudos. Elena Vázquez Abal, que é profesora na Universidade de Santiago de Matemáticas na área de Xeometría e Topoloxía. Sei que ten boa relación coa avoa de Einstein. Pois sí, dende logo que sí, que as dúas gústanos moito as curvas. Paréceme que tamén as dúas somos bastante sexys. Temos moi boa sintonía. E sen ir máis lonxe, nunha recente charla de divulgación de Elena, empezaba cunha frase, isto é moi emocionante, empezaba cunha frase do meu Albertiño sobre como fritir ovos. Bueno, pois é unha anécdota que lle atribúen a Einstein. É certa, podo dicilo. Estás seguriña? Home, non vou estar. Bueno, é unha pena porque eu nesa charla falei máis da túa nora que do teu fillo, pero bueno, iso, bueno, nora... Sí. Nora, non sei como se di, incluso a boa nora... Pois non sei. Pero, bueno, é un tema que máis de Sálvame, non? A relación máis ben. Bueno, máis... de Albertiño con Nora, non? Sí, sí. máis ben, máis sí, ben. Con Mileva. Sí. Sí, con Mileva. Hai que ter un poquiño de cuidado nestes momentos. Bueno, pois o que comentan del é que alguén lle preguntou se lle podía contar de que iba a teoría da relatividade. El dixo que era unha cousa complicada, o sea, que o podía comparar como se contar como se podía facer para freír un ovo. O problema é que había que fritir un ovo e contarlle a alguén que non supera nin o que era o aceite, nin o que era o ovo, nin o que era unha sartén. Entón, esa era a dificultade de falar da teoría da relatividade, que a xente non sabe cales son as bases. Home, explicarlle o que é un ovo a alguén que nunca viu un ovo, pois é unha tarefa. É complicado. Este tema, os temas nos que traballa Elena de xeometría diferencial, tamén é complicado. E contalo na radio tamén vai ser. Pero bueno, algo, un pouco, ata onde cheguemos, falaremos un chisquiño. Pero antes de meternos a fritir os ovos, temos que dicir que Elena leva moitos anos facendo e promocionando actividades de divulgación das matemáticas, desde chocomates, desde charlas para todos os públicos, e tamén ten participado nunha actividade da que moito falamos en Efervesciencia, que foron os cafés científicos. E para falar daquela época gloriosa, contamos tamén nos nosos estudos co actor César Goldi. Moi boas tardes, César. Hola, boas tardes. Bueno, ti tamén estás encantado de ter a Elena, non? Home, pois sí. Compartimos, pois, non sei, 5 ou 6 anos aí Sí, facendo de titiriteros. Sí, foron de titiriteros. De titeros totales, sí, totales. Chegar a un bar cos bártulos, de bolos por aí por Galicia adiante. Percorrendo, facendo divulgación científica. Percorrendo todo o país. Percorrendo todo o país e con unha silla de rodas, o sea, unha cousa é levar unha pantalla pa proyectar, pero levantar a pantalla, os disfraces e aínda por riba a silla foi difícil. Sí, non, e ademais eu aprendín moito non só de ciencia, senón ao ir con Elena, pois aprendín moito dos abismos que existían para ela que para nós pasan desapercibidos, non? A carencia que hai, bueno, de accesibilidade en na maioría dos locales públicos deste país. As cuestións de accesibilidade que son moi importantes, de feito, cando invitamos a Elena, ela pensou onde é, onde tedes os estudios, a ver, é accesible, non é accesible, neste caso perfectamente accesible, pero é unha necesidade da que non nos decatamos ata que nos vemos nesas, ou ata que temos un neno pequeno, ou unha persoa maior, ou unha persoa con unha discapacidade, non vemos o importante da accesibilidade para todos. Sí, por suposto que sí, ata que a xente non tenga a experiencia en carne propia, non se dá de conta. Porque o que pode ser un baldonciño de 5 centímetros que non é nada para ti, o mellor pa unha silla de rodas é todo, é non poder entrar. É un universo. Pero malia todo eso, nada, percorrestes bares e pubs de todo o país. Como foron os inicios? Porque, va, logo xa erades unhas estrelas, pero ao principio, esto de chantar, bueno, xa estaban os de Neurocon coa neurociencia, pero matemáticas... Tú non te podes dar unha idea a sensación de peligro que eu sentín cando me comentaron esto pola primeira vez. Non tiña nin idea de por que iban a xunto de min, e xa te podes dicir o punto de aventura que era facer unha cousa como esa, o sea, pasa que eu paréceme que estaba un pouco loca. Aínda que eso sí, non me arrepinto e penso que é unha das experiencias máis maravillosas que teño feito na miña vida laboral e persoal. Sí, Paseino en grande. Eu coincido aí tamén, sí. Aprendimos, eu aprendín cousas de teatro que era unha preciosidade, cousas de neuroloxía, cousas de matemáticas, cousas da xente, e pasámolo moi, moi ben. E vos farían preguntas de todo tipo. De todo tipo, de todo tipo, que non te podas nin imaginar, dende os nenos pequenos, cando lle preguntabas cal era o número máis grande, pois pasaban 2 minutos dicindo números, no? Ata nenos moi pequerrechiños que lle preguntaban e decían infinito, no? Ata preguntas totalmente insospeitadas acerca das matemáticas, ou unha vez que estuvemos en Vilagarcía, estuvemos, creo que era un ateneo ou algo por así, e había moito mariñeiro, e nós falamos moito de cuestións de mapas. E si ves as caras de orgullo que tiñan aquelas personas oindo a falar a xente da universidade, que para eles éramos así como un pouco, pois, suena mal, pero como semidioses, falando de cousas que eles coñecían, sentíanse absolutamente satisfeitos. E despois va ver caras de asombro cando comentabas algo que a xente nin se imaginara. Realmente é precioso, o sea, dar clase para min é algo maravilloso, pero dar clase, é dicir, enseñar cousas a xente que efectivamente ten ganas de aprender e que se asombra, e que podes ver nas súas facianas o que é o asombro, eso é unha verdadeira maravilla. Home, e tamén despois había xente que vías moita xente que padecía o seu gusto pola ciencia en silencio, non? E aí, pois, porque normalmente nos bares pois fálase de fútbol e pouco máis en moitos ámbitos. Foi unha xustiza poética, non? Entón aí tiñan tamén ocasión pois de ante o asombro dos seus coñecidos de demostrar as cousas que sabían e bueno, e as inquedanzas que tiñan en torno á ciencia. Ah, boa. Estou moi nerviosa, Manuel. É que César Goldi é tan guapo. Bueno. Bueno, que saiba que César Goldi, se quere velo en acción, está agora cunha obra Goldi Libre que... Ai, sí, estou seguindo a súa carreira, podo anuncialo eu. Sí. Sí, mira, vai a estar na sala Ingrávida en Porriño os días 17 e 18 de marzo co seu espectáculo autobiográfico no que relata o seu paso polo cárcere cando foi insumiso, na sala Ingrávida de Porriño, xa o dixen, os días 17 e 18 de marzo, Goldi Libre. Goldi Libre, a min encantoume, non porque esteas aquí, Goldi. Bueno, home, pero podes dicilo. É certo, bueno, é certo, eu son fan e admirador. Bueno, eu tamén son unha gran fan de Goldie. Mira, eu teño aquí un papel que ti xa coñeces, Elena, que, bueno, teño que facer preguntas que se estará facendo a audiencia e que ao mellor son un pouco incómodas, porque ti falabas de que o pasabades moi ben nos cafés científicos. Eu quería preguntarlle a Goldie si hubo algún momento no que pasou especialmente mal, porque nos bares hai de todo. Bueno, pois hubo un día que non estaba Elena en Allariz, que había un tipo que era, bueno, parecía o personaxe aquel que facía Jordi Évole no sí. No programa de Buenafuente, El follonero. El follonero, non? Pero foi tan follonero que mira, que eu teño experiencia en estar en teatros e que a xente lle sonen os móviles e que incluso fale polo móvil e sempre me fago avión. Pero aquí, ao final, pois lle chameille a atención ao señor e lle dixen que, por favor, si volvía a asistir a un café científico, pois que se cortase un pouco, non? Eu marchei, e os compañeiros do café científico que se quedaron esa noite pois de copas por alí por Allariz e tal, dixéronme que ese individuo me andaba buscando por todo o pueblo pola noite pois para dicirme algo máis que palabras, non? Entón, pois sí, non só nos tempos de Copérnico era perigosa a divulgación científica, tamén no século XXI tamén pode chegar a selo. Bueno, unha cousa que se vai aprendendo, que se vai mellorando, bueno, e os públicos hainos para todos os gustos. Eu vou poñer aquí, vou montar un chiringuito aquí enriba da mesa. Pon unha cara, Elena, de que onde me estou metendo, pero bueno, vamos. Así. Es que eu quería facer unha cousiña, un experimento con esto precisamente, casualmente teño aquí auga sabonosa, teño que aquí todo o mundo ten nos seus estudios radiofónicos, sí, que aguas. todo o mundo, ah, boa, vas ter que, bueno, realmente polo que eu vin, pois realmente o que é o que vou facer agora. Bueno, a xente ao mellor pensa que tes aquí un mogollón de Nada, teño un plato con en Lermellers e cousas desas e nada. Un plato con agua con xabón. Como os que se usan para os gatos, para darlles de beber. Exactamente. E agora acabo de facer o que técnicamente é a pompa. A pompa é superficie plana. Non, está, no, Non a deberá pompa de aínda ser. non está. Mira, Ah, está, ahora. Ten como unha especie de lazo de vaqueiro, pero así de Eu polo que sei, un redondel. Aquí unha temos pompa e circunferencia. cando soplamos é burbulla. Sí, agora vemos a película. Bueno, pero é que O borde da película é a circunferencia que fai o A xente, arame. a debe xente estar alucinando. Sí. <laughs> Bueno, sexa como sexa. Cando os nenos fan este xogo, e teño un aro, vamos, Deixádeme Sí, dicirlle un pouco. Manuel o que ten neste momento é un aro feito con un alambre, Eso, non? Un aro circular e con unha especie de agarradero que meteu dentro dunha superficie de xabón. Así de simple. Eso, cando o saca para fora, o único que obtén matemáticamente é un círculo. Ajá. Vale? Pero ti podes facer pompas sin necesidade de que o exterior sexa así redondo. Pódelo doblar. Ajá. E podes facer unha pompa tamén, unha película, que ten a mesma propiedad que esta. Vamos a intentalo. A ver, que vai facer? Vamos a intentalo. Ou sexa, vai deixar de ser un círculo plano. E Claro, vai... exactamente, vai deixar de ser un círculo plano. Podes facer calquera cousa aquí. Aí va. O malo é que non Despois non poderemos volver facer o círculo, Elena. Aí está, aí está, aí está. Ves? Aí va. Esto tamén ten as mismas propiedades co anterior. Sí. Ou sexa, o círculo, pa que os oíntes <laughs> o vexan no seu maxín, o círculo está completamente destrozado. Ou sexa, Destrozado, pero hai película, Hai película. Quere dicir que esa película é flexible, É flexible. E se adapta. Uh -huh. Para os matemáticos é a mesma cousa. Bueno, a mesma cousa non é, é un problema é diferente porque o que estás variando, digamos, que nós lle chamamos a fronteira do problema, Ajá. que sería neste caso o fío ou alambre que estamos movendo. Si tú colles ese fío ou ese alambre e lle fas como un dibuxo que sea unha circunferencia, cando o metes, pois vas a obter un círculo. Se ti o cambias ou retorces, vas a ter outra superficie que ten propiedades similares. Non? Digamos que o que lle chamamos nós superficies minimais a todas as que se fan desta maneira. E estamos xogando con pompas de xabón que pode facer calquera na casa, e podemos explicar que, por exemplo, por que as pompas de xabón ou cando soplamos esas burbullas que se forman, porque son esféricas. Home, porque a natureza é moi simétrica, non? O sea, sempre tende a facer as cousas con mínimo esforzo. Entón, a maneira de ter máis contido con unha superficie máis pequena é meter as cousas dentro dunha esfera. E tamén, como é moi cómoda, Prefire as cousas que non teñen moita tensión a aqueles cousas que teñen moita tensión. Imagínate que estás nunha tarde de outono mirando pola ventana mentras choras co teu pois non sei, que te deixou o noivo ou a noiva, e ves caer as gotiñas. Que poético. Que poético. Ves caer estas gotiñas polo cristal, que normalmente, o sea, si estuviéramos nun mundo perfecto, deberían de ser esféricas, porque están adaptándose a unha forma máis cómoda. Pero cando se achegan a unha gorda se achega a unha pequena, a pequena se desfai e se mete dentro da grande. Porque digamos que a curvatura, o que tú comentabas nalgún momento, das cousas pequenas é máis forte e eso fai que sexa máis inestable. Entonces tenden ir a algo, pois eso, que se, digamos que se agrande. Entonces é unha maneira moi poética de estudiar xeometría. Mirar para un cristal. Falábamos antes de curvas e eu deixaba unha pregunta feita ao principio, antes cando estaba aí preparando as cousas, coa avoa, que é unha pregunta que me fixo hai moito tempo a miña irmán e eu non souben responder, de que cando deseñan as estradas, o raio de curvatura ten que ser constante ou ten que ser variable? No, constante non pode ser, porque tú non podes pasar de unha liña recta a unha liña que ten curvatura constante cero a outra que ten curvatura constante igual pois a un partido polo radio, que podía ser a circunferencia. Tes que ir corrixindo. Tes que ir corrixindo a curvatura para que, digamos, as cousas non se escapen. O sea, non ten ningún sentido facer un arco de circunferencia se non estás, digamos, dulcificando as cousas no borde, porque senón te salirías un pouco do traxecto. Pero nas carreteras o que é moi importante cando fas ese diseño non facer solo eso, sino traballar co peralte, como estas cousas que hai cando hai circuitos de bicicletas, que vemos que o circuito está moi inclinado, porque o feito de dar voltas tes a forza centrífuga que fai que te escapes. Que saias pola tanxente. Que saias por... Sí, eso lle gusta a Elena. <laughs> Non sei se vos recordades antes a carretera... Bueno, Elena era un crack, é unha persona moi inxeniosa. Non sei se recordades... E cando se xuntaba con Casto, perdón. Bueno, entonces xa é o colmo. Bueno, eso era... Digo, non sei se recordades que sodes moi novos, que antes se falaba que a carretera de Lugo era unha carretera que fixeran a contraperalte, é dicir, todas as curvas estaban mal perantadas. Sí. Tú entrabas nelas, en vez de tirarte hacia dentro da curva, te tiraba hacia fora, te escupía. Bueno, hai autoestradas que tamén. E hai autoestradas que tamén, e iso hai que corrixilo moi ben. Pero non se pode pasar de unha maneira suave de algo que teña curvatura constante. Que quere dicir curvatura constante? O que se curvan as cousas. Non? Non se pode pasar de algo que sexa totalmente recto a algo que sexa totalmente un trozo de circunferencia. Hai que suavizar un poquiño os bordes para que non haxa problemas na vida real. claro. O sea, que non chegue a coller o compás e facelo. Exactamente. Bueno, non. pois mira, cousas... Home, pa algo estudian. Claro, pois cosas reais, pero aí están as matemáticas, aí está o tema da curvatura, que é estamos entrando un pouco nas cousas que traballa Elena, e mira, a ver que tal. A ver, aquí temos outra cousa. Avoa, describa. Ah, a ver, estaba mirando para César Goldi, está a ver, isto é unha corda Unha corda. vermella. Vermella, importante. Sí, importante. Pois... Pero bueno, pos matemáticos, se eu agarro esta corda e deixo así, formo unha figura Formas unha curva. Unha curva. Que a ves todos os días si pasas por cerca da vía do tren, ahora. Eso que se chama unha catenaria. Non vedes nas noticias, se caeu a catenaria, non sei que, porque hubo un accidente no tren. Sí. Pois estas curvas que dibuixan coller con dúas maus unha algo que pese, que neste caso a corda vermella non pesaba demasiado. O que se faga mellor con esta cadea das con miñas unha chaves. cadea, por eso se chama catenaria. Entonces esa curva que describe unha cadea collida con dúas maus e separada, o que reflexa pois, o que hai nas vías do tren agora que son eléctricos, a corriente circula por esa catenaria. Pois iso é unha curva que se chama catenaria, por ter formado unha cadea. É unha curva moi interesante Mm. Moi interesante. constructivamente, por exemplo, para construir. Exactamente, a utiliza Gaudí continuamente. Gaudí casi todos os seus diseños, fixádevos que cando facemos pender unha catenaria entre os dous dedos, a curva cae, claro, a cadea cae polo peso da gravedade. Pois el o que facía era as súas construccións, pero ao revés, xustamente ao revés. Poñía catenarias ao revés. Facía as maquetas totalmente opuestas, porque a catenaria tamén ten unha propiedade moi boa, e é que as forzas que se exercen na construcción. Están moi ben combinadas, é unha curva que se aguanta moi ben como arco cando colocas ao revés. A min eso de Gaudí encántame, porque si vas Sí. ao Museo Gaudí a Barcelona, aparte de ver a Sagrada Familia, eu penso que o que hai que ver é a maqueta que A maqueta, sí. que fixo Gaudí da Sagrada Familia. Está voltada. Está voltada, está ao revés e están os saquiños con perdigóns para calcular as estruturas, porque Gaudí era moi malo facendo números, pero era moi listo e sabía todo este tema da catenaria e fixo os cálculos estruturais así, con saquiños, e ademais logo teñen un espello debaixo para e no ver espello, como quedaría. Para ver como quedaría ao revés. E logo tivo que pasar moitos anos ata que os señores enxeñeiros arquitectos con ordenadores fixeron os cálculos aí cos números e lles deu que eso aguantaba. Bueno, feito aguanta que non se cae. Pero o Gaudí, con ese método aparentemente tan sinxelo, baseado pois, na observación da natureza e das matemáticas, fixo maravillas. E falabas da catenaria, bueno, claro, tamén trouxen esto, volvemos á boa, descríbame, volvemos un pouquiño ao que fixemos antes coas nosas películas de xabón, e vamos coller agora dous aros. E vamos a intentar O aro que está deformado. Sí, que vamos a reformar. Ah, vale. Ímolos Pois dous aros ia dicir perfectos. Perfectos, pero bueno. Que xa os rompimos. Veña, imos imaginar que son perfectos. E os intentamos separar e se nos forma unha película que a Elena seguro que lle fascina, verdad, Elena? Sí, é unha figura que fan moito estes showmans que traballan con pompas, que son dous aros, os van separando, fórmase como un Como un diábolo, por exemplo. Sí, un diábolo, efectivamente. Podía ter De eso realmente o que un diábolo de película de xabón. Sí. Si os Ah, vamos poñer fotos, eh? Si os vamos, si conseguimos poñelos separados ao principio para que corra o aire entre os dous aros, o que conseguiría sería un catenoide. Ah. Vale? Que tamén é unha superficie que ten unha propiedade moi especial. Que fixadevos, antes tiñamos unha catenaria, ben? Si a catenaria a facemos xirar por un eixo que non a conteña e que, digamos, pois este ben colocado, pois conseguirías unha figura como esa, que sí, realmente como un diábolo. Estas cosas se parecen moito, por exemplo, o hiperboloide tamén. Suena rarísimo, pero podédelo ver, por exemplo, nas chimeneas das centrais nucleares aquí, ou sí, das centrales térmicas, sí, vale? Sí. Que asociamos nas chimeneas das centrales nucleares, asociamos que a cousa radiactiva está por aí, pero eso é un disipador de vapor, nada eso máis. É solamente un disipador de vapor. Sabedes o bo que ten eso? Non o catenoide, pero o hiperboloide si ten unha cousa boa que na construcción é moi útil todas as cousas que se poden encofrar. Vale? Por exemplo, unha esfera non se pode encofrar, non hai maneira de facer un encofrado para que che salga unha esfera perfecta. Si tes que facer un cilindro, sí que o podes encofrar con unhas varillas máis ou menos anchas ou estreitas. Ou si tes o chan, o encofras perfectamente. Pois o catenoide podes encofrar, é dicir, polo catenoide, por cada punto del pasan dúas líneas rectas que forman un determinado ángulo. Entón, si tes varillas o suficientemente estreitas, podes conseguir un catenoide dun perdón, un hiperboloide dun encofrado. De feito, hai un arquitecto mexicano que agora non me acordo como se chama, que ten unas construcciones Ah, mira, sabedes estas a ciudad ahora das artes e das ciencias que está tan En Valencia. En Valencia. Bueno, pois realmente unha delas está feita en colaboración con este arquitecto e non é do Calatrava. Non é de Calatrava, é dicir, está feita con Calatrava, pero non de Calatrava. E a idea orixinal del e paréceme que é a cafetería que está no Oceanogràfic, no? E é espectacular porque ten o seu teito son hiperboloides dese estilo. E por que os utilizaba? Porque en México naquela época a mano de obra era moi barata. Entón, encofrando os teitos, con moitísima mano de obra, conseguía estruturas espectaculares e que lle salían moi baratas. E hubo unha época en México donde se facían moitas cubertas deste estilo. Cando a mano de obra xa non foi tan barata, pois xa facían cubertas de outro estilo. Ai, pois mira, César Goldi tamén visitará iso en Valencia, porque estará alí con Goldi Libre en setembro. Ah, é certo, a boa, sí, sí. Vexo que hai tamén moi boa sintonía entre a boa e César Goldi, non só coa nosa invitada sí, con Elena. É unha sintonía case xenética. No sé qué es más decepcionante, si mi fracaso a la hora de formular la teoría de la unificación o ustedes. Oh, doctor Hawking, nuestro sueño era tan hermoso. ¿En qué fallamos? No te sientas culpable, Lisa. A veces los más listos somos los más pueriles. ¿También usted? No, yo no. Nunca. Supongo que cada uno tiene su propia idea de un mundo perfecto. Jo, mamá, eso es muy profundo. Claro. Lo ha leído en mi pantalla. ¿Quién quiere una cerveza? Yo. Es lo más inteligente que he oído en todo el día. Su teoría de un universo con forma de rosquilla es interesante, Homer. Tal vez se la plagie. Mosquis, no puedo creer que un tipo del que nunca oí hablar esté bebiendo con un tipo como yo. A teoría do universo en forma de donuts de Homer Simpson, porque o universo ten unha xeometría. Houbo un matemático, Riemann, que foi o quen deu ese sustento para que logo viñese o seu neto a facer a teoría da relatividade. Se non chega a ser por Riemann, pois non sei, ao mellor Einstein faría outras cousas. Sí, bueno, pero non sabemos aínda a forma que ten o universo. Podía ter forma de rosquilla, perfectamente. Podía ter forma de esfera, podía ter forma de hiperboloide, pero non se sabe. A cada teoría que plantexas te dan unha solución. Que sucede? Que si fose como unha rosquilla, habería propiedades moi especiales, non? O sea, si tuveras moito tempo no mundo e te pos a andar nunha dirección adecuada, é dicir, na dirección donde cortas a rosquilla en dous, desas podías despois de, pois claro, non se sabe, o universo é moi grande, pois pasar tempo e tempo e tempo, pero volverías ao mesmo lugar, vale? O mismo que si pasara nunha esfera. O que pasa que aí tes dúas direcciones donde nunha tardarías moito máis e outra tardarías moito menos. Pero hai moitas teorías acerca de cal é a forma do universo. Cal é a forma do universo? Eu lera xa hai moitos tempos unha historia de divulgación de Martin Gardner que decía que se o universo fose unha banda de Moebius, non sei se é unha banda de Moebius ou unha banda de Moebius invertida, que podemos dicir logo un chisquiño o que é, un viaxante que fixese ese percorrido por todo o universo, por toda a banda de Moebius, logo o mellor ao volver, volvería cabeza abaixo. Cabeza abaixo. <laughs> Sí si fose así, claro que sería. Pero mira, para vos os que andades cas xeometrías semirrimanas, Riemann debe ser como unha especie de deus, non? Máis ben, sí. Sí, máis mira, ben. contanos como Gauss, que era o seu profesor, lle puxo as cousas difíciles ao amigo Riemann cando se presentou á súa praza para habilitarse como profesor para a universidade. Home, supoño que as ideas de Riemann no seu momento tuveron que ser peliagudas, non? O sea, porque facía... Sí, iso cóntano Alén, el. Ah, <laughs> porque facía plantexamentos que, digamos, eran avanzados para a súa época. O que pasa que máis ben o que non pode vivir sin Riemann é Einstein. Non. Non pode vivir sin el, e aínda que non tome solamente as teorías riemannianas, sino as pseudo-riemannianas, como ti dis, ese plantexamento é absolutamente necesario. Realmente, aínda que é algo moi complicado, é pensar que estuéramos poidendo vivir en dimensións máis grandes que as que estamos agora. Todos estamos acostumbrados a ver superficies donde estamos no espacio. Bueno, acostumbrados. Son inventos que existen, pero todo o mundo pois pode pensar o que é un cilindro, o que é unha esfera, o que é un cono. Bueno, pois el o que fixo foi plantexar algo similar ao que hai aquí, pero para dimensión 4, dimensión 5, dimensión 6, etcétera, etcétera, etcétera. E ademais construir unha teoría e unha formulación que poidera servir de cama para as teorías de Einstein, co cual se poidera probar todo isto. Isto é moi, moi importante. Axudado tamén por outros matemáticos, matemáticas da escola italiana, por Christoffel, Mainardi... Hai moitísimos matemáticos que construíron unha teoría que pudo facer que a teoría de Einstein se poidese ler matemáticamente. E aí volve a estar a nosa muller de Einstein olvidada. Xa temos aí unha débeda pendente. Estas cosas algún día falaremos hai que contalas, hai sí, que contalas. Iso hai que contalo. Hai que facer un alén con Albertiño. Sí, pero xa non temos tempo para máis, porque estivemos aquí a liar entre matemáticas e ahora si xa entrábamos en outras bueno, dimensións. Outro día nos conta a anécdota de Gauss. Ou bueno, ou facemos o programa noutra dimensión ou nos botan de aquí. Ou sexa, non temos sí. Non temos outro apaño. Sí. E unha última preguntiña. Adiante. Sí, porque Elena, aparte da súa faceta como divulgadora, bueno, a raíz dos cafés científicos, supoño, <laughs> E comezou a descubrir a súa faceta de artista. Ou ao mellor xa tiñas descuberta antes. E agora sei que se dedica á pintura. Ah, pintura. É certo ou non? Pois sí, sí que é certo, sí que é certo. Dedícome sí, a é certo, acuarelas. É certo. Acuarela. E felicita o Nadal con Ai, sí, con tamén pinturas. é certo, sí. Ten tamén inspiración científica? No, non teño inspiración así en nada especial. É un pouco para quitarse a ciencia de enriba, non? Eu penso que sí. Vivir a vida, non? Pois A paixón, a emoción. Bueno, que conste que tiña espírito teatral, eh? O sea, cando Tiñas. Cando era nova e podía caminar, pois sí que fun a algunhas clases, pero despois Bueno, ela era máis simpática que eu nos cafés científicos. A xente estaba desexando que eu deixase de actuar mentira pa escoitar. cochina, mentira Bueno, cochina. entramos aquí na fase de piropos. Tiñades que ver todos a Goldi con un tricornio falando do golpe de estado de 23F, o sea, que Sí. era mundial. No, empezaba falando diso e remataba falando de se as mazás eran realmente intelixentes. Sí, señor. Despedímonos. Moitas grazas, César Goldi, por acompañarnos. Grazas, grazas. Elena, pois foi todo un placer pois terte aquí nos nosos estudos e, bueno, ahora xa te capturaremos tamén algunha que outra vez. Moitas grazas. Vale, gracias a ti. Veña, dous bicos, César Goldi. Mua, mua, Só mua. dous, avoa, quieta.